A Asamblea Local do Venega de Chantada comunicou esta tarde a súa decisión de propoñer a Andrés Sánchez Lavandeira, actual responsable local, como candidato número un para as eleccións municipais por votación unánime da Asamblea celebrada a pasada semana. O candidato que xa oforan os pasados comicios ten 58 anos e dedícase á docencia no Instituto Lama das Quendas. Segundo anuncian nun comunicado, Andrés Sánchez Lavandeira vai encabezar un proxecto político que terá os seus alicerces no nacionalismo, na promoción da lingua e da cultura galegas, no feminismo, no ecoloxismo, na loita contra a corrupción de todo tipo e na defensa dos intereses das e dos cidadáns de Chantada. O desenvolvemento local, a defensa e promoción dos nosos sectores productivos e dos servizos públicos tamén serían as súas liñas de traballo, segundo comentan neste comunicado. Toda a veciñanza será informada desta decisión nunha asamblea aberta que terá lugar o Benres 14 de decembro a 8 e media da tarde na Casa Sindical. O do BNG é o segundo anuncio oficial de candidatos á Alcaldía pros comicios de 2019 en Chantada, despois de que nas pasadas semanas se anunciara a repetición da candidata do PSDG Raquel López.